Punto cuarto, moción do Grupo BNG sobre as deficiencias no servizo de ayuda no fogar. Este punto, señor secretario, vaise a debatir conxuntamente co punto sexto. Vale. Entón, por orden de presentación, o voceiro do BNG ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, a verdade é que levamos anos debatindo sobre este asunto, sobre a situación que ten e os problemas e as deficiencias que arrastra o Servizo de Axuda no Fogar, desde o noso punto de vista, sin que o goberno local, sexa o goberno no seu conxunto, sexa a delegada da área, sexa quen de atopar unha solución aos problemas e as eivas que arrastra. Nin se rescindiu o contrato como órgano de contratación deste contrato que o Pleno acordou, nin se expedientou a empresa concesionaria a causa de algunha das numerosas deficiencias e incumprimentos do contrato que resultaron probadas ao longo destes 2 anos que levamos debatindo sobre este asunto, nin se puxeron fin ás irregularidades, sexa na xestión do persoal da contrata como as deficiencias propias da prestación do servizo, que se repiten cíclica e periódicamente, nin obviamente se lle dá a veciñanza, estamos un pouco no mesmo que no punto anterior, un servizo de calidade. O resultado de toda esta situación é que, a pesar de decir en comunicados de prensa e papeles oficiales que o servizo era estupendo, que estaba moi ben a prestación do servizo actualmente, a teimo da realidade amosa que non houbo tal mellora ou, cando menos, que non é sostível no tempo. E entón atopámonos con casos como que a empresa avisa un venres de agosto que non lle van ir ao domicilio unha persoa en toda a fin de semana do 23, 24, 25 de agosto a máis señas, que as persoas que ten varias persoas que teñen o servizo sen previo aviso quedan sen o servizo que están a pagar, que quedan persoas de moi avanzada idade sen atender, mesmo sin poder ser levantadas das súas camas, porque a empresa non envía un auxiliar ao seu domicilio sin previo aviso, que hai persoas dependentes que precisan axuda para facer as cousas de casa que quedan mangadas na súa casa sin poder facelo e sin ninguén que as avise que non as van a atender no día, que hai familias que atenden a persoas dependentes que contaban con que chegara un auxiliar ao seu domicilio para baixar a facer 4 recados rápidos ou unha compra rápida no súper, no que lles quedaba quelando a casa e que quedan tamén mangadas, que hai auxiliares recén contratados que van a facer servizos a domicilios que estaban cubertos e que foron atendidos previamente, obviamente, que hai unha empresa que nin atende o teléfono cando chaman as usuarias do servizo ou que atende de malas formas no que detecta que chaman para poñer unha queixa. Ou que hai auxiliares que nin sequera poden levar o material preciso para desempoñar o seu oficio. Isto, levamos falando 2 anos de situacións como esta, isto é a realidade dos días 10, 19 e 20 de agosto do 23, deste mes inteiro, en definitiva, pero é a realidade que levamos denunciando desde o noso grupo pleno tras pleno, desde o xa moi lonxano outubro de 2017. É a realidade que vemos ao cruzar unha praza ou que teñen as nosas veciñas, en definitiva. Non é nada sacado de contexto, non é nada forzado, non é un caso de laboratorio. É a triste realidade. E insisto, o problema, o reprobable, o censurable é que non é nada novo, que levamos desde o ano 2017, fai 2 anos agora, levamos desde o 2017 denunciando, insisto, pleno tras pleno, este tipo de problemas. E vostedes non fixeron nada. Negaron a realidade, dixeron que non había queixas, logo, claro, insisto, a realidade foi por outro lado e acabou aflorando todo o que aflorou. Alegaron sesudos informes e hercúleos procedementos que non son tal para non tomar unha decisión de fondo que lles impedía actuar, en definitiva, para poñer couto a todo este despropósito. Anunciaron expedientes e sancións que nunca a ningún lado chegaron. Moveron papéis dun sitio a outro durante 2 anos facendo ver que facían non se sabe moi ben o que, porque non fixeron absolutamente nada, para gañar tempo non se sabe moi ben para que. E agora, aínda anuncian que non van facer, insisto, agora anuncian que van facer outro contrato
para sustituir, para poñer fin a este, para non prorrogar este que acaba o día 23 de setembro, cando saben que é materialmente imposible que o día 23 teñan contratada outra empresa que se faga cargo deste servizo. E saben de sobra o que significa isto. Saben de sobra que significa non ter un contrato o día 23. A ver se falan as claras. Hai ano e medio nos advertíamos que tiñan que actuar. Era unha urxencia naquela altura. Non choveu nin nada. Nos dicíamos que tiñan que rescindir o contrato a causa de todas as incumprimentos contractuais e deficiencias que viñamos denunciando, que quedaron probadas, insisto, até polos técnicos municipais ao longo de todo este tempo. Que había que penalizar, rescindindo o contrato a esta empresa para que non pudera presentarse a outro concurso que lle custara caro. Na folla de servizos á empresa ir a un concurso onde valoraran os méritos, non só a oferta económica, que sobre eso podemos dar outro debate. Que tiñan que deixarse, en definitiva, de palabrería, de anuncios, de vamos facer, de abriremos un expediente, de ahora non sei o que hai un procedimento super complicado para facer un contrato administrativo, nunca tal na vida se viu, e que tiñan que coller o problema e darlle unha solución. A súa decisión de hai un ano e medio para acá foi unha opereta, con todos os respetos, unha opereta. Simular que facían algo, pero sobre todo facerse fotos, postureo a esgalla, solucións a problemas concretos, a un problema que ademais provocaron vostedes, que deixaron correr vostedes, que deixaron que pillar esta dimensión vostedes, non o fixeron. E, mentres tanto, insisto, a situación é xente que dun día para outro queda sin servizo, xente que no propio día non ten quen atenda e non se lles comunica nada, un teléfono que non dá razón na empresa que supostamente lles tiña que mandar a alguén a casa, e demais. Xente, en definitiva, abandonada. Abandonada. Personas, ademais, nota o pé, persoas cunhas necesidades especiais, persoas que son das máis vulneráveis da nosa sociedade, persoas que son usuarias dun servizo hipercualificado, que tiña que centrar as preocupacións dun goberno, que sería, ademais, sensible con el tema social, menos mal. É dicir, e tolerando que o clima de traballo na propia concesionaria, non hai competencia, pero hai influencia, decía un alcalde que houve unha vez en Vitoria, pois que o clima laboral fora por onde foi na empresa tamén, con que iso repercute no responsable último do servizo e con que iso repercute, obviamente, e principalmente, nas usuarias do servizo, que, obviamente, é o importante. Pero, insisto, as súas prioridades estaban no outro lado. Quedaron retratadas. Entón, a cuestión xa é, chegados a este punto, hai unha frase que dicía moitas veces o que se lle ten atribuído, cando menos, ao Premio Nobel Desmond Tutu, que é que nunha situación de desigualdade cruzarse os brazos e poñerse do lado do opresor. Vostedes teñen que demostrar, xa chega tarde, pero teñen que demostrar se están do lado das persoas que padecen con todas as letras este servizo, ou si se van cruzar de brazos permitindo que a empresa siga facendo das súas, chuleando con todas as letras ao Concello de Betanzos e dando este servizo de calidade pésima ás persoas que o están padecendo. Insisto, que quedan mangadas en casa sin que ninguén as atenda e sin unha explicación. Por o momento, máis nada. Moitas gracias. Voceira do Partido Popular, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Pois, insistindo un pouco nas verbas que acaba de pronunciar o compañeiro do Bloque Nacionalista Galego, nos pois non entendemos que tras moitas denuncias por parte tanto das profesionais, das empregadas e empregados, así como dos usuarios e usuarias deste servizo, reiterados incumprimentos e moitas deficiencias de case 3 anos, non é a primeira vez, como decía o señor del Río, que neste pleno pois se debate sobre o servicio de axuda no fogar. E tendo en conta que pois, falamos dun colectivo pois, dos máis sensibles do noso concello e de todos os concellos, evidentemente, que son as persoas maiores con dificultades pois, de autonomía, todas as dificultades que todos e todas sabemos que teñen, un colectivo con moitísimas necesidades de apoio
pois entendemos que un goberno serio, responsable, pois xa tería tomado medidas neste asunto. Neste asunto non se pode mirar para outro lado, cando, como decía ao inicio, hai incumprimentos tanto pois a hora de facilitar o servizo a estas persoas, tanto como coas profesionais e persoas que desenvolven e desempeñan pois este servizo. Fai pouco coñecíamos un informe que decía que o 85% dos usuarios e das usuarias estaban satisfeitos. Eu non entendo de onde saiu ese informe ou esa valoración do servizo cando, como decía, pois levamos anos e anos con reiteradas denuncias, reiterados incumprimentos, tanto por parte dos usuarios como por parte das empregadas deste servizo. Entón, debido a todo isto, por eso solicitamos a comparecencia da delegada de Servizos Sociais e Igualdade, que recae na señora alcaldesa, e tamén temos unha batería de preguntas que nos gustaría que nos dera resposta. Empezando por que non se tomaron medidas con anterioridade, por que non se resolveu o contrato, por que non se sancionou a empresa polos reiterados incumprimentos, cal vai a ser a folla de ruta, que se vai a facer a partir de agora. Hai unhos novos pregos, pero que non están licitados todavía, non sabemos por qué. O contrato está a punto de rematar, cales van a ser as medidas, como se vai a sustituir este servizo, como se lle vai a dar aos usuarios e as usuarias este servizo dun xeito de calidade sendo continuado no tempo e non intermitente, e como se vai a garantir o servicio a partir de que finalice este contrato. Máis nada e moitas gracias. Gracias. Ben, vou a facer un repaso histórico á situación do servizo de axuda no fogar e despois tamén aclararei algunhas das cousas que agora se acaban de decir e de preguntar. O Servizo Público de Axuda no Fogar para persoas dependentes valoradas no noso concello préstase a través dunha empresa externa dende o ano 2008 e dende setembro do 2015 en concreto pola empresa Tu Maior Amigo SL. O contrato desta empresa tiña unha duración inicial de 4 anos prorrogables anualmente ata un máximo de 6. Por tanto, non é certo que non se puidese prorrogar máis alá dos 4 anos. Si era posible, pero non vai a ser así. Como xa se explicou en reiteradas ocasións nesta sala, fora dela, a mediados do ano 2017, eu, como delegada de Servizos Sociais naquel momento, teño coñecemento de problemas laborais e contractuais entre un grupo de traballadoras da empresa e a propia empresa. Teño coñecemento destes problemas a través das propias profesionais e dos seus representantes sindicais. Nese momento, o papel do Concello non pode ser outro que o de mediador no conflicto, pois tanto os informes técnicos como o expediente de investigación iniciado polo anterior alcalde conclúen que a empresa non incumpriu en ningún momento os pregos técnico e administrativo ata ese momento e que o papel do Concello non podía ser outro. Ese grupo de traballadoras, como non podía ser de outro xeito, acudiu á Inspección de Traballo e aos xuzgados que lles diron a razón, o que ocasionou unha serie de cambios nas súas xornadas e, por ende, no servizo. Isto ocasionou unhas primeiras queixas de usuarias e usuarios por cambios de auxiliares a finais do ano 2017. 5 en concreto. Esas foron as primeiras queixas no ano 2017. Os problemas máis graves e que sí afectaron directamente ao servizo comezan a partir do 8 de outubro do 2018. É dicir, hai 10 meses. Nin 3 anos, nin ano e medio, nin parece que hai 20 anos. O 8 de outubro do 2018. Nese momento, comunícasenos a baixa laboral da traballadora social da empresa encargada da coordinación do servizo. E iso desencadea nunha serie de irregularidades culminadas con algo gravísimo, como si mencionou o voceiro do BNG,
que é o descuberto en domicilios. Naquel momento, os días 15, 21, 22 e 25 de outubro do 2018. Un informe da Coordinadora de Servizos Sociais de data 26 de outubro constata esas irregularidades e o esforzo por parte do Concello para tratar de reconducir a situación e o servizo e garantir os dereitos e o benestar de persoas, como xa se dixo aquí, tan vulnerables como son as persoas dependentes. A raíz dese informe de data 26 de outubro, a Alcaldía efectúa un requerimento á empresa que é recibido por esta o 2 de novembro e ante o que presenta as alegacións que considera oportunas o 14 dese mes. Tras esas alegacións, emítese un novo informe dende Servizos Sociais, concretamente o día 23 de novembro, no que a traballadora social indica claramente que, a pesar de que non se repetiron os descubertos, si continúan as irregularidades en canto a prazos previstos para dar novas altas, en canto á comunicación entre a empresa e as familias e tamén a comunicación entre a empresa cos propios servizos sociais municipais, ou tamén en canto á entrega de documentación por parte da empresa ao Concello. Á vista deste informe, ante a reiteración do incumprimento na prestación do servizo e, sobre todo, ante os danos causados ás familias beneficiarias do servizo, incóase expediente de resolución do contrato de prestación do servizo con data 27 de novembro do 2018, dando audiencia ao contratista, como marca a legislación, durante un prazo de 15 días para alegar o que estime oportuno e solicítase informe xurídico de Secretaría e de Intervención sobre a eventual resolución do contrato. A raíz disto, o contratista presenta esas alegacións o 7 de xaneiro do ano 2019. E sobre estas alegacións, a Coordinadora de Servizos Sociais emite o seu propio informe con data 31 de xaneiro de 2019. Neste informe, dice textualmente: dende entón, dende o último informe de novembro, ata a data actual, melloráronse significativamente moitos dos problemas que se veñan repetindo e que se indicaron nos informes anteriores, tales como a dificultade das familias para contactar coa empresa ou a comunicación de incidencias ás traballadoras sociais municipais. Melloras que permiten solucionar en tempo e forma as incidencias que van xurdindo no día a día da prestación do servizo de axuda no fogar. O informe xurídico da Secretaría Municipal relativo á resolución do contrato de prestación do servizo de axuda no fogar por incumprimentos contractuais da empresa Tu Maior Amigo conclúe en dous aspectos. Primeiro, existen causas obxectivas para a resolución do contrato polos distintos incumprimentos do contratista. E segundo, a resolución do contrato antes de ter axudicado un novo contrato, pode poñer en risco a continuidade do servizo. E leo textualmente: aínda que se dean os supostos de feito para proceder á resolución do contrato, no suposto de que se solicite o ditame do Consello Xurídico Consultivo de Galicia e fose favorable, o órgano de contratación, neste caso o Pleno, deberá de ter en conta que se produce a resolución do contrato vixente antes de ter axudicado o novo contrato, poderían producirse unha serie de danos e prexuicios aos usuarios do servizo e ás traballadoras do servizo que relatamos a continuación. Primeiro, risco na continuidade dun servizo que se presta a persoas dependentes todos os días do ano e que non pode deixar de prestarse sen ter consecuencias e responsabilidades de distinto orde. O servizo de axuda no fogar é un servizo especialmente complexo e delicado, dirixido a necesidades básicas de persoas dependentes, que non se pode interromper como outros servizos municipais, polo que os usuarios do servizo serían os principais afectados. E segundo, risco para as traballadoras do servizo, xa que os contratos laborais das traballadoras da empresa concesionaria que traballan no SAF de Betanzos e que serían subrogadas pola seguinte empresa concesionaria, poderían suspenderse durante varios meses a través dun expediente de regulación temporal de emprego, ERTE, segundo o artigo 47 do Estatuto dos Traballadores e Real Decreto 1483/2012 de 29 de outubro,
ata que sexa adxudicado e formalizado o novo contrato e continúa a prestación do servizo. Cerro comillas, acabei de ler textualmente o informe. Con posterioridade a estes informes e a petición da Alcaldía, a Coordinadora dos Servizos Sociais Municipais emite un novo informe sobre a viabilidade da intervención do Servizo Público de Axuda no Fogar. Neste informe que vostede mencionou na súa intervención, dáse conta dun seguimento, e aquí xa yo aclaro, levado a cabo polas traballadoras sociais municipais directamente por elas coas familias. En concreto, contactaron con 91 usuarios do servizo. Naquel momento había 95, pero 4 deles levaban menos dunha semana no servizo. Por eso se contactou cos 91 restantes. Constatando, como decía vostede, que o 31,87% afirmaban estar moi satisfeitos co servizo, o 54,94% afirmaban estar satisfeitos e o 13,19% afirmaban estar menos satisfeitos e indicaban que se debían mellorar algúns aspectos, entre os que destacaban as rotacións de auxiliares na fin de semana, a estabilidade laboral do persoal ou a mala execución das tarefas por parte de algún auxiliar. Dice tamén nese informe, textualmente, valórase, polo tanto, que a calidade coa que se presta o servizo de axuda no fogar actualmente é aceptable, aínda que, por suposto, mellorable, xa que non acada niveis óptimos, que debe ser o obxectivo a perseguir. Sigo lendo textualmente. Considérase que, a día de hoxe, o servizo remontou unha etapa crítica e volta a ter estabilidade, así que agora mesmo non hai motivos que aconsellen ningún cambio na forma de prestación do servizo de axuda no fogar, polo que non procede entrar a valorar a viabilidade da proposta que orixina a elaboración do informe. Por tanto, esa estabilidade da que si falaba o voceiro do BNG non se publicitou en prensa por esta alcaldía nin polo grupo de goberno, senón que estaba plasmada nun informe dunha técnica municipal. Con todo, e atendendo ao acordo plenario de data 17 de abril, remítese solicitude de ditame preceptivo do Consello Consultivo de Galicia sobre a resolución da concesión o día 5 de xuño de 2019. Dende este órgano requíreselle máis documentación ao Concello para o seu ditame final ao respecto. En esta situación chegamos a este mes de agosto, no que o servizo, é verdade, sofre de novo un importante deterioro. Leo textualmente o informe da Coordinadora de Servizos Sociais elaborado con data 27 de agosto de 2019. No mes de outubro de 2018, o Servizo de Axuda no Fogar comeza a sufrir un descontrol que afecta gravemente ao seu desenvolvemento, tal e como se detallou no informe emitido á Alcaldía con data 26 de outubro do 18. En xaneiro do 19, a situación comeza a estabilizarse e xa no mes de abril emítese outro informe no que se recolle a traxectoria desde o inicio da problemática ata esta data, concluindo que se pode falar de que o SAF acadou de novo estabilidade, aínda que queda pendente continuar na liña de traballo que permita mellorar a calidade na súa prestación. Conséguese manter a cobertura total de servizos, comézase a dar altas de novas persoas usuarias nos prazos previstos e iníciase un plan de traballo para tentar reducir o número de auxiliares nos domicilios. Lógranse dar pasos tamén na xestión administrativa, no que se refire á actualización dos expedientes. O persoal técnico de servizos sociais continúa realizando supervisións continuas. Por unha banda, co coordinador do servizo da empresa concesionaria, establecendo obxectivos para conseguir mellorar a calidade da prestación, e por outro, coas familias, que constatan esa mellora. O pasado mes de xullo, prodúcese a baixa na empresa do coordinador que estaba ao fronte do servizo dende xaneiro. E a pesar das medidas que se estableceron antes da súa marcha, tanto con el como co responsable da empresa, a situación volta a complicarse. Inicialmente, prodúcense incidencias puntuais asumibles, relacionadas cos cambios acontecidos, que se agravan na ponte do 15 ao 18 de agosto, rexistrándose descubertos na prestación do servizo nalgunha das franxas horarias en alo menos 23 domicilios.
Comézase de forma inmediata a traballar no restablecemento do servizo, acadando de novo a cobertura total o sábado 24. En espera do informe oficial solicitado á empresa concesionaria, segundo a información facilitada pola mesma, esta situación foi provocada pola alta porcentaxe de baixas laborais producidas neses días, que se aproximou ao 46% do persoal, o que unido ao período vacacional e á imposibilidade de contratar novo persoal en días festivos, orixinou a situación que atravesou o servizo. Dende o pasado luns 19, recolléronse un total de 21 queixas, nas que se inclúen, ademais das presentadas de xeito oficial, todas as realizadas por calquera vía, correo electrónico, entrevistas persoais ou por vía telefónica. Estáse a seguir o procedemento habitual para darlles resposta, contacto directo coa familia e coa empresa para coñecer polo miúdo a situación, busca de solución inmediata e seguimento de cada caso. Indicar que esta situación trasladouse ao Servizo de Inspección de Servizos Comunitarios e Inclusión Social dependente da Consellería de Política Social da Xunta de Galicia. Todos os esforzos a nivel técnico están centrados a día de hoxe en manter a cobertura total dos servizos, pero tamén estánse a estudar con todas as áreas implicadas do Concello as posibles alternativas para previr que se repita a situación. Este é o informe de data 27 de agosto de 2019. Ademais da parte técnica para garantir o correcto desenvolvemento do servizo, que é e debe ser a nosa principal preocupación, a raíz deste informe de día 27 de agosto, como xa dixen, ao día seguinte, é dicir, onte, faise un requerimento á empresa polos novos incumprimentos do prego técnico na prestación do servizo de axuda no fogar, indicándoselle que previamente á imposición de penalidades por ditos incumprimentos, se lle require novamente para que proceda ao cumprimento estricto das obrigas contractuais, adoptando as medidas necesarias para que non se volva a repetir esta situación e para que alegue o que estime oportuno no prazo de 10 días, como marca a legislación. Eso por unha banda. Por outra, e paralelamente, dende os servizos municipais lévase tempo traballando na elaboración dos pregos dunha nova licitación do servizo. Xa hai un tempo publicáronse e entregáronse aos grupos da corporación un borrador dos mesmos para que todos os axentes implicados, usuarios e usuarias, traballadoras, sindicatos, empresas, grupos políticos, etc., puidesen estudalos e facer as alegacións que considerasen oportunas, co gallo de eliminar demoras unha vez que se publiquen os definitivos. Rematada a súa exposición pública, estáse a traballar na súa redacción definitiva, recollendo as alegacións presentadas a ese borrador e, sobre todo, facendo fincapé nun estudo de costes real que nos dé un prezo hora real do servizo para evitar os problemas que nos causou o prego anterior. Xa dixen nesta sala en varias ocasións que se poderían cometer outros erros, pero que non ia suceder a repetir os que xa sabemos que cometimos e coas consecuencias que tiveron no servizo, tanto o que se refire ao prezo hora do servizo, como o que fan referencia á posible intervención do Concello en cuestións laborais e contractuais entre a empresa e as súas traballadoras. A partir de aquí, e unha vez que o Departamento de Intervención conclúa cos últimos trámites dese estudo de costes e con todos os informes preceptivos, convocarase un pleno extraordinario nos primeiros días de setembro para aprobar os pregos e o trámite de urxencia, tras o que se sacará a licitación ao servizo de axuda no fogar para persoas dependentes valoradas, como dixen, por trámite de urxencia, acortando o máximo que permita a lei os prazos. As xuntanzas e conversas cos técnicos e técnicas municipais implicados no proceso son continuas. Trátase dun proceso administrativo complexo polo servizo de que se trata, pero tamén complexo polas cantidades económicas das que estamos a falar, sen dúbida un dos de maior importe que ten este Concello ou o de maior. E todo iso, xunto con todos estes precedentes que acabo de relatar e que todos e todas coñecemos,
fai que todo isto este levando moito máis tempo do desexado, dende logo, por esta alcaldía e de seguro por todos e todas. O que si lles garantizo é o traballo, o compromiso e a implicación de todos os departamentos municipais involucrados, tanto para acortar o proceso o máximo posible dentro dos prazos legais establecidos, como para garantir o servizo aos usuarios e usuarias ata a nova adxudicación, que, insisto, son, e debe ser así, a nosa prioridade absoluta neste proceso. Falaban os dous voceiros nas súas intervencións de anos de irregularidades. Eso é totalmente incerto. As primeiras irregularidades aos pregos administrativo ou técnico do Servizo de Axuda no Fogar constatadas no Concello refléxanse nun informe de 26 de outubro do 2018, é dicir, há 10 meses e 3 días. Anteriormente, todos os problemas que si se debatiron e que si tiñamos coñecemento eran laborais e contractuais entre as profesionais e a empresa. En ese senso, os informes do Concello indicaban que a empresa en ningún momento incumprira os pregos e que o papel do Concello tiña que limitarse ao de mediador no conflicto. E así foi, xa o dixen moitas veces. Houbo reunións entre todas as partes, moitas reunións, só coas traballadoras e os seus representantes sindicais, só cos representantes sindicais, coas familiares, con usuarios, con empresa, usuarios, familiares, traballadoras, representantes sindicais xuntos. O papel do Concello foi de mediador, non se chegou a bo termo, xa dixen na miña intervención que as traballadoras acudiron á Inspección de Traballo e aos xuzgados e lles diron a razón, e iso provocou, como xa dixen, un cambio no servizo e nas súas xornadas. Falaban tamén, neste caso, o voceiro do BNG, que nos medios de comunicación se falaba de estabilidade. Eu creo que, de ser o caso, facendo referencia sempre, en todo momento, aos informes técnicos cos que contan todos vostedes e que, por suposto, cos que conta a alcaldía. Fala de outubro de 2017 había este tipo de problemas, non é certo, acabo de explicar. Este tipo de problemas dos que mencionou de descubertos nos domicilios, de non avisar ás familias aínda encima de que se iba a producir ese descuberto, etcétera, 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 todas esas gravísimas irregularidades comezan no mes de outubro do 2018, non do 17, ten un ano de erro. E din cruzarse de brazos, mirar para outro lado, en ningún momento. Eu aquí sí que poño a miña as mans e a cabeza polos técnicos municipais de que en ningún momento, nin un só día, os servizos sociais municipais se cruzaron de brazos nin miraron para outro lado. En ningún momento, indo moitísimo máis aló, en moitos casos, do que requeriría, en circunstancias normais, unha concesión deste tipo para os servizos municipais. Así que en ningún caso, en ningún só día, podo decir que se cruzasen de brazos ou mirasen para outro lado. Eso non o podo consentir. E xa expliquei esa pregunta de non entende de onde sacaron ese informe, pois elaboraron as técnicas de Servizos Sociais Municipais, mediante entrevistas realizadas por elas mesmas neses días, creo recordar a principios de abril do 2019, entrevistándose con os 91 usuarios e usuarias ou familiares de usuarios e usuarias que tiñan o servizo. Naquel momento tiñan o 95, como xa dixen, 4 levaban menos dunha semana no servizo, co resto realizáronse estas entrevistas e elaborouse ese informe de grado de satisfacción. E ata aquí esta primeira intervención. Voceiro do BNG, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Eu creo que se equivoca, sinceramente, yo lo digo, creo que se equivoca de medio a medio.
porque este xa non é un relato, unha batalla polo relato como vostede pretende facer ver, ou un anecdotario de si pasou tal cousa o 27 de febreiro foi o 29. Aquí estamos falando de anos con todo tipo de deficiencias máis gordas ou menos gordas, anos. Nin 10 meses, nin 12, nin tal, anos, porque vamos a falar as claras. Ningún informe había nesta casa das irregularidades do complexo San Roque ata que houve o primeiro, pero levaban siglos sabéndoas. Ningún informe houve nesta casa das irregularidades da hora ata que houve un que o puxo, pero levaba anos sabéndoas. O sea que, dicir que non viene en la Biblia, non existe el mundo, é ridículo, ridículo, con todas as sílabas, ridículo. E o problema é outro, o problema non é se pasou algo o 27 de febreiro do 18 ou do 17, o problema é que hai este cadro, desde hai anos. E mire, hasta lle vou dar por bon que se desde hai 10 meses, pero que en 10 meses non fixeron nada. Nada. Mover papeles dun lado para outro. Nada de fondo, nada de calado. Non hai decisións. Isto se repite cada X meses. E aí estamos falando dele, é certo, é a realidade. Isto se repite cada X meses. O contrato é do 15, desde os finais do 17 levamos dándolle voltas a esta cuestión e estamos acabando o 19, acabando agosto 19. E vostede fala de que xe un informe do ano non sei cantos, de que xe outro informe dai 2 días que non sei que si se fixo non sei quanto, que se a empresa isto, que se foi aquel outro da empresa. De adiós a quen botar a culpa, decía a miña avoa. De adiós a quen botar a culpa. Aquí hai un problema cun contrato do Concello que polo motivo que sea se foi de nai hai moito tempo. E polo motivo que sexa a administración local que vostede encabeza, como delegada da área, ademais, é incapaz, tripito, de poñerlle couto, de poñerlle freo ao cabalo desbocado do Servizo de Axuda no Fogar. Incapaz. Incapaz ou non lle interesa, non o sei. En todo caso, o cabalo sigue correndo. Logo, nós, sinceramente, non vemos normal que, falando isto, meses e meses e meses nesta sala dos problemas que hai, teñamos que chegar a esta altura para falar exactamente do mesmo. Xa me explicará vostede se o ve normal, porque nós non o vemos normal. Despois, non entendemos como siguen dicindo que é hipercomplexo facer un contrato administrativo dunha concesión de servizos ou de xestión de servizo público. Non vou dar clases como facían outras persoas nesta sala, vou por outros lados, pero non sei por que o din, se hai un ano, vostede mesma, anunciou que este contrato non se ia prorrogar. E, polo tanto, desde hai un ano, se tiñan claro que non se ia prorrogar, tuveron un ano para facer uns pregos a xeito, para preparar a licitación a xeito e para solapalo de maneira que un día baixar a persiana un contrato e ao día seguinte levantar a persiana outro sin ningún tipo de problema. E en lugar deso, insisto, as prioridades do goberno do PSOE iban por outro lado e en lugar diso a cuestión é nos encontramos un día con que a oposición ten que convocar un pleno e lle plantamos un informe que fala da apocalipse se se rescinde o contrato. Oiga, pois menos mal que non iba a haber danos para os usuarios e os servizos de mantiña. Menos mal. Menos mal que se superaba unha etapa crítica do servizo e que repuntaba. Pois oiga, menos mal. Deo gracias. Si del será culpa, del será a beizón. Menos mal, estou sendo sarcástico. É dicir, e o problema é ese. E agora, que pensa facer? Porque o día 23, aínda con prazos acortados, se non hai recursos de por medio, non vai haber contrato. E vostede sabe de sobra que isto non o vai despachar cun contrato menor polo importe que ten. E vostede sabe de sobra que se o intenta vai ter informes. A colección, desos que non hai que facer caso, vai ter informes a patadas por contratar así. E sabe que vai ter recursos esta concesionaria. E sabe que vai acabar a cousa como vai acabar. Entón, non sei por qué din que non van a prorrogar, porque van se ver abocados pouco menos que a tragar. Por non fazer as cousas de xeito. Porque aquí ao final o rollo e toda esta cuestión a min recórdame aquela novela de Lampedusa. Ten unha cita Il Gato Pardo que di, non a recordo literal, van a dispensar, hai moitos anos, que di que é necesario que todo cambie para que todo siga igual. E vostedes é o que fixeron este servizo. Levantaron a poalleira, informes urbi e torbi, ahora nos din que unha gran xestión falase cos funcionarios, só faltaba. Preguntarlles, só faltaba. Pedirelles opinión, só faltaba. Eso si, os usuarios, mentras tanto, siguen achantando. Eu deixo aí, por se acaso se perde a perspectiva, aquí xogando o anecdotario de que pasaba o 27 de febreiro. Os usuarios siguen vacilados. O Concello sigue chuleado.
A xente quedou sin atención varios días este mes e iso xenera un problema aos usuarios, ás súas familias, ao seu entorno. Outro tipo de prexuizos e xenera, ademais, eu creo que é lógico que dubiden se mañan vai no ter. Porque, vista a traza que o conto leva, eu entendo que é lógico. Eso sí, a pregunta é a seguinte, nós só vamos formular unha. Se hai persoas sin atender, 23 creo que dixo, de quen é a responsabilidade? Se os expedientes non se actualizaban nesta casa, como dixo, que agora se actualizan, bueno, por menos mal, oiga, de quen é a responsabilidade? Porque digo eu, alguén terá a responsabilidade en toda esta situación, a responsabilidade política, alguén terá que asumir a responsabilidade de termos chegado en pleno agosto a este cadro crítico, de ter xenerado estes problemas á veciñanza, de desentenderse deste cadro e todos estes problemas. Insisto, claro, a prioridade era outra, quedou bastante obvio, se non pasaba un día pero non pasaba todo o mes, e pasou todo o mes, insisto, ou ao longo de todo o mes para ser pulcros e exquisitos, e, insisto, alguén terá que asumir a responsabilidade porque este problema máis virulento ou máis livián vense producindo sistemáticamente cada X tempo, vense reproducindo periódicamente. Cada X tempo temos que falar de como outra vez isto está desmandado e temos que celebrar nun informe que agora está bajo control del servicio. Oiga, solo faltaba, insisto, seguimos pagando todas. É un servizo público que atende a persoas hipercualificadas con as necesidades especiais, que son as persoas máis vulneráveis da nosa veciñanza e que non merecen isto. Alguén será responsable de ter chegado a esta situación. E supoño que o último par de corporación non será, igual tamén son. E a todo isto, con un cuadro similar e igual de preocupante, o Concello de Abegondo, aquí ao lado, cruzando a Ponte de Beldoña, rescindiu o contrato. Para min, Santiso Miramontes non é exemplo de nada. Pero actuaron, rescindiron o contrato. Imposible non sería cando, insisto, aí ao lado se pode facer. Alguén será responsable e eu quero que me indique, señora alcaldesa, que é o que pensan facer as sabendas de que non van ter contrato contra o que sigue dicindo o día 23 e que é quen se vai facer responsable desta situación diante das veciñas afectadas, insisto, porque o Concello consentiu en que un servizo público se lle fora de man. Mais nada. Voceira do Partido Popular. Ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Nós temos constancia que no ano 2005 sí que lle trasladaron, 15, queixas por parte dun representante sindical e ademais temos en posesión pois o informe de todos os incumprimentos que lle traslada ao Concello. Bueno, eu entendo que sí que o 85% dos usuarios estén satisfeitos. Sigo sin entendelo. Eu penso que para facer un informe serio non se pode facer unha vez. Hai que repetilo no tempo porque evidentemente os servizos son volátiles e hoxe está ben e pasado mañán pode estar mal. Eu penso que un servizo tan importante e tan serio para os nosos veciños e veciñas e para as súas familias que debemos de facerlle un seguimento continuado. En ningún momento puxemos en dúbida a profesionalidade dos servizos municipais. Estamos falando de responsabilidades políticas, non de responsabilidades dos funcionarios e do persoal laboral do Concello. En ningún momento, porque eles non son os responsables do contrato. Non son os responsables de licitar este contrato e de facer cumprir este contrato, nin moito menos. É un servizo municipal de apoio aos servizos sociais do noso Concello. Entón, que quede claro que nós en ningún momento dubidamos da profesionalidade dos servizos municipais, senón falamos dunha responsabilidade política, porque evidentemente, como decía o voceiro do Bloque Nacionalista Galego, son conscientes que é imposible, por moita urgencia que se lle dé ao novo prego, que o próximo día 23 este resolto
adxudicado este contrato, tendo en conta que a nova lei de contratos, ademais, pois admite o recurso especial en materia de contratación que, como ben saben, pois paralizaría, no caso de producirse, o procedimento. Polo tanto, eu volvo a insistir e a preguntar que é o que van a facer para garantir un servizo de calidade no caso do servizo de axuda no fogar. Nada máis e moitas gracias. Ben, empezando polo principio. Eu sí creo que nas dúas intervencións, puxeron en dúbida a profesionalidade dos servizos sociais municipais, porque nun caso se tildaron de ridículos, textualmente, e noutro caso acaba de decir que espera un informe serio. Os informes, neste Concello, en todos, entendo, realízanos os técnicos municipais, non os políticos. Así como os responsables dun contrato nunha administración pública non son os políticos. Os responsables dun contrato na administración pública son técnicos municipais. Falaba tamén se falou, se mencionou a palabra, se dixo que era en tono sarcástico, referíndose a eses informes. Eu creo que non se pode ser sarcástico neste tema. As incidencias graves descubertos nos domicilios, que foron as máis graves, a parte de problemas de comunicación, que tamén é grave, pero non tanto, entre a empresa e as familias, ou entre a empresa e os servizos sociais, comenzaron a partir do 8 de outubro de 2018. Si é certo, agora que falou do 2015, si é certo, non é verdade, eu xa o dixen aquí, no ano 2015 un representante sindical veu a falar conmigo e díxome que podería traer problemas que os contratos que se estaban a facer. Nunca máis houbo noticias hasta mediados de 2017, que aí sí viñeron en primeira instancia un grupo de traballadoras a falar comigo. Pero sí é certo que un representante sindical, recordo o sindicato ademais, veu a falar comigo no ano 2015, el. Pero nunca máis houbo noticias neste senso ata mediados do 17, que sí, é certo, e a partir de aí sí houbo moitas reunións, acudiron ao Concello un grupo de traballadoras da empresa. Tamén quero aclarar que o voceiro do BNG dixo varias veces: isto é algo que se repite cada X meses. Volvo a decir, isto produciuse en outubro de 18, dixen antes na miña intervención as datas, os días concretos, non se volveu a producir, que teñamos constancia no Concello, nos servizos sociais municipais, ata agosto do 19. E foron as dúas únicas datas en que se produciron os descubertos. Non é algo que se repita cada X meses, non, eso é mentira. Bueno, e si é certo ahora, producirse en outubro do 18 e en agosto do 19, aos 10 meses. O que sí levamos anos debatindo é a posible intervención do Concello nos problemas laborais entre un grupo de traballadoras e a empresa. Eso sí é certo, eso non o vou alegar, pero xa dixen cal podía ser, ata onde podía chegar o Concello nese senso. Eso é algo que queremos correxir nestes novos pregos. De ser o caso de que coa nova concesionaria existan problemas deste tipo, que o Concello poda ter outro tipo de intervención ou poda exixirlle á empresa outro tipo nestes temas laborais e contractuais. Pero non é certo, é mentira que sexa algo que se repite sistemáticamente no tempo estas irregularidades. Dixen e manteño, e si hai un seguimento continuado do servizo dende 2015, dende moito antes, dende o 2008, porque eu poño a man no lume polos técnicos municipais, aínda sin ser eu concelleira, dende o 2008. Garantizo que hai un seguimento por parte dos servizos sociais municipais exquisito. E o primeiro informe no que se constata
incumprimentos do prego, nese caso técnico, é de 26 de outubro do 2018. Impepinablemente. E o segundo informe no que se constatan irregularidades de incumprimentos do prego técnico volve a ser este de 27 de agosto de 2019. De descubertos. Eu lín na miña intervención cal foi a evolución dende outubro do 18 a agosto do 19. Os informes non os fago eu, os pregos non os fago eu nin ningún político. Porque parece hasta que o insinúan, como se faltase a verdade nos informes, e por aí non vou a pasar. Entón, o que lles dixen, e repito, é que dende varias áreas do Concello se está a traballar arreo, por unha banda, para garantir que o servizo funcione coa mellor calidade posible a día de hoxe, e paralelamente para elaborar eses pregos da mellor maneira posible que non nos acarreen os problemas que tivemos nesta ocasión e que trataremos de que saian no prazo máis breve posible que a legislación permita. E garantir que o servizo continuado aos usuarios e usuarias. Como xa se sabe e se dixo, non pode haber ningún só día no que non se preste o servizo. E iso é o que o Concello debe garantir aos usuarios e usuarias. E deben estar tranquilos nese senso. E vou engadir que esa nerviosismo dos usuarios e usuarias, lóxico por outra banda, asegúrolle que non é provocado polos servizos sociais municipais, todo o contrario. Todo o contrario. Nada máis. Señor secretario, que se someta a votación a moción, entendo a moción presentada polo BNG. Sométese a votación o punto cuarto, moción do Grupo BNG sobre as deficiencias no servizo de ayuda no fogar. Votos a favor? En contra? A moción queda rexeitada co voto favorable do Bloque Nacionalista Galego, do Partido Popular e o voto en contra do Partido Socialista. Voceiro do BNG ten a palabra. Por alusións. Sí. Tildei de ridículo o argumento de dicir que a realidade non existe porque non figura nun informe técnico. Eu manteño aquí e diante dun tribunal. O que si lle pediría é que non leve este asunto a pretender enfrontarnos cos funcionarios do Concello, cos técnicos e técnicas municipais, porque aquí a decisora é vostede. Quen decide é o goberno. Pois senón, xa dirá para que están. Nós teremos propostas, pero quen decide é o goberno. Quen ten que decidir se se prorroga o contrato, se hai xestión directa, se se saca unha nova licitación, é o goberno. E nese sentido me parece lamentable que vostede teña que vir aquí a facer oposición ao último grupo da corporación en lugar de aclararnos as únicas dúas preguntas que desde o BNG lle fixemos. Unha, quen é responsável da situación que ten este servizo, que non nos la contestou, e dúas, como pensa solucionalo a vida conta de que é imposible que se viabilice a solución que vostedes anunciaron en prensa. E sigue sin contestárnoslas, máis nada. A realidade non existe se non está plasmada nun informe. Eu eso entendo que dá a entender que existían irregularidades e que non se plasmaron nun informe. E eso, dígolle, que non yo consinto. Porque calquera irregularidade da prestación deste servizo estaría posta nun informe de servizos sociais municipais. Non me interrumpa, que eu non o interrumpín. Sí. Entón, eso non yo consinto, estou yo dicindo. E ademais que poño a man non desde o 2011 que les levo eu sendo concelleira, senón dende antes. Se existisen irregularidades deste tipo, incumprimentos dos pregos, existirían eses informes que o reflexasen. Solo dixen eso. E non nos fai ningún político. Pero quero decir, aclararlo. Entón, cando di que non enfrente aos técnicos, non pretendo enfrentarle aos técnicos, estou respostando o que vostede di, que non existan en informes é como se non existise na realidade. Que quere dar a entender con eso daquela? Que existía na realidade e non se plasmou, blanco en botella. E dígolle que non, que se existise na realidade estaría sí ou sí plasmado nun informe, sen dúbida. E ademais
queda aquí a discusión. Sí. De cando é o primeiro informe sobre as irregularidades da hora e a que data se retrotraen as irregularidades? Estamos a falar do outro Claro, tema. a ver se existen ou non. É que non me compare o Complexo San Roque nin ahora. Eu estou a falar do Servizo de Axuda no Fogar. Se queren buscámolo mañán, non teño nin idea. Estou a falar do Servizo de Axuda no Fogar, que sí coñezo o servizo de pe a pa, aseguro yo. Quere intervir? Si, solamente unha pregunta máis. Si tiña constancia no ano 2015 por parte dun representante sindical da existencia de irregularidades, por que nese momento non encargou un informe aos servizos municipais? No 2015 tiven constancia de que podería haber problemas nun futuro, non de ningunha irregularidade, de que podería haber problemas no futuro de carácter laboral entre as traballadoras e a empresa, no 2015. Nese momento xa a asesoría xurídica do Concello, consultada, dixo o mesmo que diría con posterioridade cando si se viñeron as traballadoras a falar ao Concello, que a empresa non incumplira o prego administrativo de ter que subrogar as traballadoras como marcaban os pregos, porque si o fixo. Se despois varía as condicións, eso non supón que incumpra os pregos, e que o papel do Concello, de ser o caso, só podería ser o de mediador. Pero eu, no 2015, ese representante sindical, de Comisións Obreiras, ademais, díxome que podería haber problemas dese tipo, que as traballadoras, de ser o caso, deberían acudir á Inspección de Traballo ou ao xuzgado, como é o lóxico, e como así foi despois no 2017. Pero non me trouxe un informe de irregularidades en absoluto. Foi unha conversa na que me dixo que podería chegar o caso de haber problemas deste tipo, como si houbo, claro, tiña razón, pero xa naquel momento a asesoría xurídica municipal indicou o mismo que indicaría 2 anos despois. Sí. O artigo 66 do Regulamento Orgánico di que a comparecencia para que resposta as preguntas. A mí sigue sin responderme quen é o responsable de que isto A responsable política son eu, se eso responde á súa pregunta. Responsabilidades, eu preguntei. Como concelleira de Servizos Sociais nun primeiro momento e como alcaldesa que levo esa área neste momento. Señor secretario, punto seguinte.